estuvo aquí como os demais acompañando. Bueno, pues grazas, bons días a todos e a todas. En primeiro lugar, as propostas de resolución que presenta hoxe a Alternativa Galega de Esquerdas enmárcanse no discurso que onte formulou Xosé Manuel Beiras cuestionando o modelo no que actualmente se insire o discurso e a práctica política do señor Feijóo, en definitiva do Partido Popular, un modelo que tanto no económico, no social, no ambiental está arrasando ou está acabando mesmo con todos e con todas nós. Por eso, Alternativa Galega de Esquerda presenta unha batería de 50 propostas de resolución que sí que vou a plantear por materias, pero que de algún xeito están cuestionando a centralidade do discurso que está sendo hexemónico e que o señor Feijóo pretende dar como único e pretende obviar que existe unha alternativa. No que ten que ver con a primeira das cuestións das que tanto lle gusta falar, nas materias económicas, Alternativa Galega de Esquerda presenta múltiples iniciativas que teñen que ver con a mudanza do sistema tributario galego, é dicir, pulando por un sistema financiero radicalmente distinto en Galicia e, sobre todo, rachando con esas medidas que nestes días, de modo absolutamente irresponsable e propagandístico, xa presentou á cidadanía. Por unha banda, o señor Feijóo, o Partido Popular, grava con un imposto indirecto o céntimo sanitario que vamos a pagar todos e todas, vai a pagar a xente do común no que ten que ver no consumo de hidrocarburos, disque para financiar a sanidade pública, cando isto é unha falsidade brutal, pero por outra banda, con esa mesma vara de medir, incorpora de maneira propagandística a rebaixa do IRPF nos tramos máis baixos de 17.700 euros e, nunha, como sabedes, nunha porcentaxe que vai a supor tan só 7 euros ao mes, no que ten que ver cos impostos directos. Bueno, isto é unha tamaña irresponsabilidade, é unha estrategia do Partido Popular para seguir recortando os servizos públicos e para seguir atacando as clases populares e as clases traballadoras, a xente do común. É unha indecencia nestes tempos gravar os impostos indirectos e unha indecencia efectivamente introducir unha medida que é de maquillaxe e que vai a supor tan só un ingreso na recaudación de 30 millóns de euros. É dicir, que temos un déficit neses 50 millóns de taxa, non, de imposto que grava indirectamente a cidadanía, de 20 millóns de euros frente a ese imposto directo. Por outra banda, a defensa ou evitar atropelía a consumación da estafa do sistema financiero do noso país despois de termos perdido as nosas caixas e despois desa magna idea, en sentido irónico, do señor Núñez de defender, e ademais era a súa grande política, defender a fusión das nosas caixas. Foi idea del, non había ninguna auditoría que así o recomendase, non había nin siquiera ningún informe que avaliase a medida da fusión. Que defende a Alternativa Galega? Pois defende, efectivamente, convertirmos o que hoxe temos en Nova Galicia Banco nunha banca pública, porque do contrario, sí que socializamos as perdas e privatizamos os beneficios. A cidadanía aportou con recursos públicos máis de 9.000 millóns de euros, aos que temos que sumar 4.000 millóns de euros dos estafados das preferentes e aos que temos que incorporar nese proceso de venda unha base e imponible negativa que, como sabedes, non o di Alternativa Galega de Esquerda, o di Antonio Carrascosa, vai a superar os 4.000 millóns de euros. Por tanto, Alternativa pide a paralización de esa venda e a reconversión nunha banca pública que pode interceder no fluxo do crédito, pero tamén nos sectores productivos estratégicos do noso país. Alternativa tamén defende sectores estratégicos básicos, onte falaba e puña como exemplo Beiras, que é o único modelo de desenvolvemento industrial moderno, falaba do sector industrial, pois efectivamente presentamos
iniciativas que teñen que ver coa defensa deste sector estratégico do sector naval e, sobre todo, da exixencia de mudanzas no actual sector público do naval, particularmente o ubicado na comarca de Ferrolterra, traslado de oficinas de Madrid ao noso país e outro tipo de mudanzas, pero, sobre todo, a garantía da construcción dos dous floteis prometidos e tamén a exixencia de dúas razóns para Navantia, a carga de traballo e, por outra banda, o dique flotante. Tamén co que ten que ver con unha política económica que, territorial que mude radicalmente. Non? Veíamos outro día na Comisión de Economía como o señor Feijóo está nunha senda indecente de encher o noso país de polígonos industriais, aínda que recoñecen nos seus documentos que 2,8 millóns de metros cadrados dos mesmos están baleiros. Sin embargo, teñen unha pretensión de, como dicía onte no seu discurso, de seguir expoliando tamén o noso territorio con polígonos industriais e mesmo consignar unha consignación orzamentaria de 2.500 millóns de euros de aquí en adiante. Por tanto, alternativa di que, en todo caso, isto non sirve para crear emprego en cando estean os nosos polígonos cheos de traballo, pois, se é así, veremos se temos que estudiar novas ubicacións. E tamén cuestionando ese modelo ambiental e esa reforma do solo que permitiu, foi estratégicamente mudada para que oito dos polígonos industriais que se atopan en solo rústico de especial protección e mesmo en solo con valor patrimonial señan legalizados. Tamén alternativa detrás ou diante do crecemento terrible da débeda pública no noso país, adicamos o 16% neste exercicio do orzamento ao pago de xuros e de principal da débeda, exiximos unha auditoría da mesma. Queremos saber en que se gastou o señor Feijóo dende este plan quinquenal que chegou a Xunta, en que investiu esa débeda, en que servicios públicos fundamentais. Queremos coñecer o que ten pasado. Sustancial, como dicíamos na campaña, a introdución nestes intres dunha renda básica con carácter universal e subxetiva, é dicir, con esa diferencia nese discurso que hai, se debe ser a renda familiar, a unidade familiar, perdón, pois unha renda básica universal e subxetiva, tamén de carácter económico-social, o rescate desa grande estafa que chamase AP9 e que estamos pagando os de abaixo e as de abaixo e mesmo pois con parte activa do propio da propia Xunta de Galicia. De carácter social e económico, a mudanza radical no modelo de relacións laborais, a exixencia da prioridade que é a creación dun plano estratégico de emprego que abrangue distintos sectores, dende o sector principal da mocidade do noso país, hai que facer algo máis que regalarles, agasallarles con unha maleta, algo máis que todo isto, pero tamén a mudanza no que se chama o emprego verde, o emprego noutras materias que é radicalmente posible se cambiamos as maneiras de facer política. A estafa tamén dos preferentistas leva unha proposta de resolución particular, concreta, na que Alternativa Galega exixe sin cambalaches que se lles pague o que se lles roubou. Sinxelamente, os 4.000 millóns de euros que costa eso, estamos facendo todo tipo de regalías, pois que se lle pague aos estafados e as estafadas. E tamén aos pensionistas que onde estaban mobilizándose diante do Pazo do Hórreo, que agora están sendo perseguidos pola facenda pública e mesmo tratados polo Partido Popular como auténticos delincuentes. No que ten que ver tamén con materias sociais importante, o cese dos ataques aos empregados e empregadas públicas. Feijóo vai a ser o único presidente das comunidades autónomas tamén gobernadas polo Partido Popular que siga recortando aos empregados e empregadas públicas, que debemos lembrar que prácticamente todos eles e elas son mileuristas. É unha barbaridade o que está a facer a pesares das mentiras reiteradas que leva defendendo. Medidas tamén que teñen que ver con o drama social dos desafiuzamentos. Introducimos propostas de resolución que rachan o modelo existente. Non basta con decir que hai un convenio asinado co Consello Xeral do Poder Xudicial, faltaría máis, eso non arranxa esa problemática, senón que o que pedimos son medidas que avancen na función social da vivenda, ademais de incorporar
a o recurso que acaba de dictarse que cuestiona dos apartados das disposicións adicionais da Lei de Vivenda, pero sobre todo medidas que van, que camiñan caro modelo de Andalucía, dicir de expropiación do uso das vivendas e sobre todo as vivendas que hoxe están nas mans desa banca que foi a causante da catástrofe. Medidas que teñen que ver particularmente coa corrupción, a corrupción nesa mistura económico-política-social e, dende logo, na que o Partido Popular é un altofalante, por non dicir outro nome máis grosero, en o que a Alternativa Galega cuestiona que frente a esa laxitude que temos coa delincuencia chamada de luva branca ou económica con penas ben menores, pois estamos asistindo a toda unha serie de reformas do Código Penal que nos van a convertir a todos e a todas en terroristas, empezando polos traballadores e traballadoras que están defendendo os seus dereitos. Efectivamente, aquí pedimos un órgano de prevención da corrupción, como ven denunciando a Fiscalía Superior de Justicia de Galicia, e outras medidas que muden este ciclo que é imprescindible para que o propio sistema capitalista funcione. Falo particularmente da corrupción. Medidas que teñen que ver tamén coa mudanza de algúns elementos sustanciais de creación de hexemonía e de opinión pública que é a Igrexa Católica. Introducimos varios elementos de cambios tributarios, pero sobre todo o que ten que ver co sistema de inmatriculación privilexiado que ten a Igrexa Católica, e dende logo que permite que incorpore sen ningún tipo de control pois importantes propiedades ao seu poder. Tamén medidas que teñen que ver con a memoria histórica, sobre todo despois do que estamos vivindo nestes días no noso país, con alcaldes que fan auténtica apoloxía do franquismo, e mesmo como vemos que o Partido Popular négase a que se incorpore no Código Penal esa figura, ese tipo penal que tamén condene a apoloxía do fascismo ou do franquismo. Respecto de outro tipo de elementos importantísimos, van a xirar en torno ao ensino e a sanidade, fundamentalmente no ensino, e rapidamente a exixencia de que a retirada do decreto de comedores. Alternativa Galega de Esquerda entende que o comedor é unha prestación educativa de carácter complementaria, por tanto, ten que ser universal e gratuita. A redistribución da renda se produce nos impostos, non a través deste tipo de medidas, que non nos engañen con discursos pseudo-izquierdistas, porque non o son, son discursos liberais. En segundo lugar, a retirada de 28 millóns de euros que se adican directamente neste orzamento no 2013 a docencia de religión católica, nin siquiera de outro tipo de religión, vai directamente a docencia de religión católica, nin siquiera vai a estudiar a historia da religión, que podría ser lexítimo, vai simplemente docencia católica. A denuncia e a exixencia de contratación de eses despidos de máis de 1.225 docentes dende que chegou o señor Feijó, o señor Vázquez nestes días a Xunta de Galicia. Tamén unha medida importante, creemos que Alternativa Galega centra o seu discurso educativo na necesaria e paulatina retirada dos concertos educativos para fortalecer o noso ensino público. E respecto do PIB que se adica a ensino no noso país, dende logo creemos que debemos camiñar cara ao 5,1% nesa senda que debe de ser o 7% frente a outras tropelías, por exemplo, acabamos de ver que adicamos a pagos de xuros de débeda o 16% do mesmo. E sí que unha cuestión respecto desto que nos din que incrementan os recursos adicados ás bolsas. Claro que é certo, que pasa que o que non din é que o decreto BERT vai a expulsar radicalmente das bolsas a moitos estudiantes do noso país. Na sanidade, a retirada dese infausto copago farmacéutico hospitalario, é dicir, unha barbaridade e, sobre todo, vinculado a doentes con enfermidades graves, unha atropelía, insistimos, xa estamos pagando impostos para non ser necesaria este tipo de prestación. Tamén o copago na prestación farmacéutica, que sufren particularmente as rendas máis baixas, pero, sobre todo, os pensionistas.
a revisión de todo o sistema respecto da lei 15/97, que é a que permite a privatización do sistema da sanidade, particularmente podemos velo na cidade de Madrid, pero sobre todo a derrogación do decreto 16/2012, este que nos volve aos tempos escuros de vincular a sanidade ao aseguramento, é dicir, que salen expulsados da mesma ou pasan a rede dos pobres do mundo unidos as mulleres, os desempregados e os inmigrantes, por non citar tamén o a nova taxa, o novo pago que van a ter que facer respecto da sanidade estes mesmos sectores, e tamén a paralización e a denuncia do actual proceso de privatización da alta tecnoloxía do sistema sanitario, a radioloxía e outros sistemas que deben de estar nas mans públicas. Como sabedes, hai un pliego de condicións que xa denunciamos por 80 millóns de euros e por un prazo de 8 anos. En definitiva, mudar ou priorizar no que debe ser outro modelo sanitario que non solamente é posible, senón que é necesario, porque se hai un sector que, como dimos os técnicos, que xenera valor engadido, xustamente é a sanidade pública. No que ten que ver con as cuestións ambientais, Alternativa tamén presenta resolucións claramente diferenciadoras. Primeiro, pular por un sistema de incineración de residuos alternativo a Sogama, máis aló de avanzar na política das tres R's, pero sí que xa este país ten que cuestionar ese sistema que, como sabedes, ademais está vencellado a problemáticas económicas e de corrupción que non toca agora falar delas. Tamén, no que ten que ver coas térmicas Meirama e as Pontes, pular pola reducción das emisións nun 30% camiño ao ano 2020. E no que ten que ver coa norma do sector eléctrico que hoxe se está discutindo en Madrid, dende logo denunciar que este sector, esta norma tal e como está configurada, está pensada xustamente para favorecer os amigos do señor Feijó, os grandes productores eléctricos, e castiga xustamente aos productores propios ou mesmo o consumo propio de electricidade. E insistir tamén no que ten que ver co plan de Fenosa e a fraude que se está a cometer no mesmo, e a complicidade absoluta da Xunta a pesares das denuncias que hai sobre o mesmo. Tamén a declaración dunha Galiza libre de fracking e, por suposto, unha alternativa que ten que ver con toda a cohesión social e territorial vertebradora do noso país a través doutro ferrocarril máis aló, hai vida máis aló do AVE e da alta velocidade. Tamén, o que ten que ver, esquecíame antes, perdónade porque é importante, no tema da sanidade, por suposto, o rescate do hospital público, chamado público de Vigo, por incumplimento das condicións que se teñen acadado, e, por suposto, tamén a incorporación de entes que hoxe son distintos institutos, o Instituto Oftalmolóxico, pero tamén a Fundación 061, pero tamén o Banco de Sangue, a incorporación dos mesmos á rede pública dos Sergas. Por suposto, a introdución dun pacto galego contra a pobreza, o cumplimento do mesmo, o cumplimento das dotacións orzamentarias e mesmo tamén a exixencia do cumplimento da lei da cultura da paz, que xa estaba conformada no anterior mandato e que semella que non queren cumplir. Por suposto, unha batería de propostas que abranguen as mulleres, sobre todo as agresións últimas co peche dos COF, pero tamén con esta nova colocación da lei de prazos no que se ven a chamar os dereitos sexuais e reproductivos. Por suposto, no que ten que ver con a prevención de incendios e con a catástrofe recente de Angrois, obviamente, Alternativa Galega de Esquerda volve a instar a Comisión de Investigación para sabernos exactamente que ten pasado e que podemos evitar para que non volvamos a sufrir esta cuestión. É un factor importante na prevención de incendios denunciar todo o que está pasando, é dicir, de que a privatización de servicios, a reducción das brigadas nun 50% das mesmas e a exixencia dun mando único do mesmo, todo xusto o que non temos no día de hoxe. Por suposto, rachar xa co actual modelo que temos e
avanzar cara a soberanía alimentaria no noso país, que xa vai sendo hora e, por suposto, tamén con a introdución de novas formas de consumo e, sobre todo, favorecendo o consumo local e responsable. E, por suposto, medidas que teñen que ver co sector primario, a defensa doutra PAC e a defensa da nosa flota pesqueira. E, finalmente, rachar tamén co modelo administrativo vixente e impedir que nos pliegos de condición, sempre nos din o mesmo, que non se pode facer, onde falaba Beiras do que aconteceu coas traballadoras da limpeza, mesmo neste Parlamento, bueno, pois a exixencia nos pliegos de contratacións da administración pública de que non se contrate con empresas que vulneren os dereitos fundamentais ou con empresas que violenten os dereitos laborais. En definitiva, creo que presentamos unha batería de 50 propostas que cuestionan o modelo vixente e que todas elas amosan que hai outra alternativa económica, política e social, por non terminar por decir que, por suposto, tamén, mesmo, como dicía a reforma estatutaria catalana, o dereito dos galegos e galegas a sermos felices, que con este goberno, dende logo, parece que hasta nos queren roubar a capacidade de ser felices. E agora lle deixo a ver que... Eu, o único que podo facer despois disto é dar a bendición Urbi et Orbe. Coido que simplemente engadir unha cousa que non é un engade ao que dixo Yolanda, non? É unha aclaración que seguramente resulta innecesaria, pero por si acaso, para nós o debate na fase de onte era o debate con aqueles que teñen a responsabilidade de gobernar. E, polo tanto, nesa fase do debate do que se trata de exercer o control sobre o goberno no máis importante, que o debate do Estado da Nación Galega ou o debate do Estado da Autonomía ou de Política Xeral. Por lo tanto, ao presidente da Xunta corresponde explicar o que levan feito e explicar se é congruente ou non co que se comprometeron cos cidadáns a facer. Non o fixo. Pero non lle corresponde á oposición decirlle ao goberno en ese momento o que ten que facer, sin analizar si fixo ou non o que tiña que facer. Digo isto porque na última intervención, na derradeira intervención do presidente, cando xa os grupos de oposición non podíamos volver a falar, ele xixo outra vez en fiscal da oposición, e incluso, concretamente, non a nós, pero o grupo socialista empezou a interpelalo, pero a preguntar que fan vostedes, que queren facer, que poden facer, que teñen ustedes como alternativas. É escandaloso, non? Pero, en cambio, hoxe estamos a presentar aquilo que sí que é a segunda fase do debate. Precisamente as propostas de resolución son as que permiten enunciar mostras da alternativa política que ten cada grupo da oposición. E iso que fará en sede plenaria do Parlamento, en sesión plenaria do Parlamento, Yolanda Díaz mañán, e o que vos acabamos de adiantar a vos para que poidades ter a información previa de por onde vai a nosa proposta. Pero evidentemente é mañán cando toca, ¿verdad? E ademais é moi importante ter en conta que precisamente do que se trata é de un repertorio de proposta de resolución que vertebren no seu conxunto unha alternativa global, unha alternativa de política económica global e de goberno, non unha especie de serial de casuísticas. Por eso, a nós non nos pareceu ningún problema que atentase á calidade, ao nivel, aos contidos do debate do Estado da Nación, nin ao rol e dereitos dos grupos parlamentarios que se racionalizase a cifra de propostas de resolución. Porque non é unha cuestión de magra, non se trata de presentar 1000 propostas de resolución. De acordo? Pódese facer, moi ben, pero se hai un proceso no que se fai unha reflexión, non sería mellor racionalizar para que haxa un número de propostas de resolución que sexan sobre as cuestións que poden vertebrar a alternativa de cada quen? Nós, como temos unha alternativa vertebrada, non tiñamos problema. Entón, calquer manipulación desa nosa posición é insidiosa.
como acaba de facer outra vez Alberto Núñez Feijóo onte. Coido que está claro agora que sí que temos unha alternativa e que precisamente a maneira en que nos concebimos a elaboración das propostas de resolución é para artellar unha mostra de cal sería as nosas liñas programáticas de acción de goberno se nos tocase gobernar. Está claro, verdad? Bueno, pois isto é o que quería decir para rematar. E a ver se se enteran os analfabetos. Sí, eu queria preguntarlle despois do que se escoito onte e hoxe con as primeiras impresións que estamos a ver das propostas de resolución, quería saber se teñen esperanzas de que poda haber acordos nalgún asunto central para os galegos, máis aló de pequenos temas, e nalgún asunto central podría haber acordos entre a oposición e o grupo mayoritario. O único acordo central para os galegos que podría ser provitoso sería que o señor Núñez considerase que unha cousa é o que votaron hai un ano e outra cousa é o que pensan hoxe os cidadáns e, polo tanto, que corroborase que tenga maioría absoluta convocando eleccións. Fora disso, a nós ben nos gustaría que houvese acordos sobre cuestións centrais para os galegos, pero despois da soberbia con que actúa, despois do desprecio absoluto que ten para os cidadáns manifestado onte, parecenos absolutamente difícil, sobre todo porque teria que mudar de eixo a súa política. Está claro. Por lo tanto, é inverosímil. Agora, nós, por nós, non vai faltar, pero non nos van embarcar a ningún consenso da índole do que onte explicamos, que consiste en contratos de adhesión. Usted firme aquí, entón é consenso, e se non, non vale. Non, a eso non estamos. Non hai máis cuestións, entón, pois moitísimas gracias, de que a mañá.